O Concello de Cambados e a empresa Valoriza alíanse para aumentar a reciclaxe na vila. Ambas partes lanzan unha campaña coa que ensinar a toda a veciñanza a importancia de reciclar e como separar os residuos. Con esta campaña o Concello busca o obxectivo de reducir a metade o gasto do lixo. Todo o que depositamos no contedor verde, ademais dos gastos de recollida, ten un coste elevadísimo de xestión. E ademais, contamina. Por lo tanto, o noso obxectivo claro xira todo en torno a reducir a mínima expresión a cantidade de lixo que se deposite no contedor verde. O Concello gasta cada ano máis de 900.000 euros na xestión do lixo. Con esta campaña búscase aforrar a metade dese gasto, o que repercutiría na economía da veciñanza de Cambados. Para iso é importante que a poboación tome conciencia e aprenda a reciclar. Desde Valoriza, xunto co Concello de Cambados, chegar a poboación máis pequena, que ao final é a que vai chegar a casa, e insistirlle aos seus pais e aos seus avós onde teñen que botar o lixo. Para iso se van facer as campañas en coles, en clubes deportivos, todo intentando que cada rapaz, que cada persoa chegue á súa casa sabendo onde ten que depositar correctamente o lixo. A importancia da reciclaxe radica en converter os residuos en recursos. Unha parte importante deste proxecto é a compostaxe. Unha boa selección e separación en orixe dos residuos, porque unha vez que se separan e se fai ben a cousa, deixan de ser residuos para pasar a ser un recurso. Entonces, incidir en iso da xente, non? Todo o que botamos xunto, como comentou antes o alcalde, todo o que botamos xunto no contenedor verde, eso ten un custe ambiental e económico moi grande, pero se separamos todas as fraccións, pois se poden aproveitar como recursos e quitar a parte do beneficio ambiental, pois incluso ter un beneficio económico para o Concello. Esta campaña refórzase tamén cun aumento na cantidade de contedores de reciclaxe. O Concello Valoriza aumentan nun 1000% a capacidade dos contedores de papel e nun 300% os de envases.